Continúan as obras de ampliación do refuxio para animais no concello da Pobra. Prevese que estén rematadas a finais deste mes, podendo dar así un mellor servizo á veciñanza. Este mes finalizan na Pobra as obras de ampliación do refuxio para animais abandonados, unhas dependencias construídas no 2018 e que este ano foron obxecto dunha ampliación para dar mellor servizo e poder recoller tamén máis animais abandonados. A Concellería de Benestar Animal emprendeu así a ampliación do inmoble, situado no polígono da Tomada, onde poderán achegarse as persoas que queiran adoptar un animal. A tal desprazáronse o alcalde Xosé Lois Piñeiro e a concelleira de Benestar Animal Estefanía Ramos para ver de primeira man a evolución das obras. A ampliación comprende 186,45 metros cadrados, divididos en oficina, baño, espazo para animais que chegaron recentemente, área de corentena e patio exterior. Actualmente atopámonos en obras ampliando o centro de recollida de animais abandonados do noso concello gracias ao Fondo de Compensación Ambiental e unha subvención dependente da Consellería de Medio Rural. Este ano decidimos destinar parte desa subvención para facer a ampliación que é moi necesaria para dar resposta aos abandonos que se producen na vía pública de animais abandonados. Os metros totais que se van a ampliar no centro son 186,45 metros cuadrados. O proxecto tiña un importe de 46.900 euros para acometer as obras e saleu adxudicada a licitación a Excavaciones Nima por 45.576,22 euros. Temos previsto rematar as obras a finais deste mes. A ampliación vai dotar a este centro con unha oficina e un baño para a futura xestión do centro de recollida, para que poida ter aquí un sitio físico onde poder levar os papeles e atender a xente que veña por aquí para facer algunha adopción. A actuación está a ser executada por Excavaciones Nima e comporta un investimento de 45.586 euros, enmarcándose nunha subvención do Fondo de Compensación Ambiental da Consellería do Medio Rural da Xunta. Así mesmo está previsto que as obras rematen a finais deste mes e proxétase nun futuro acondicionar o exterior e realizar un peche perimetral. Dicir que comenzamos co primeiro proxecto, estaba feito o mínimo que podemos chegar naquele momento, que foi tamén coa subvención do Fondo de Compensación Ambiental de fai 2 anos, e que se complementaba cas propias instalacións de protección civil, digamos que a oficina e os baños para os voluntarios e voluntarias que traballan aquí, para a empresa que limpa, pois estaban na base de protección civil. Agora ampliamos, separamos a cuarentena do baño tamén, que é algo que marca a lei, e vamos a poder por fin incluílo no rexistro de núcleos zoolóxicos, poder acceder a subvencións para o seu mantemento e seguir dando este servizo pois que nos consideramos fundamental e que conseguimos ter unhas instalacións dignas para os animais e que dende o primeiro momento o goberno de Nos Pobra quiso que puxo todo o que puido para leválo a cabo e que se fai realidade neste segundo mandato o completo. Quedan todavía máis actuacións que facer, como vedes a parcela lle queda un acondicionamento exterior moi necesario, un peche perimetral que permita tamén de vez en cando sacar os animais a fora e seguiremos traballando neso, evidentemente. O rexedor e a edil tamén expresaron o seu agradecemento á protectora Moura e á Protección Civil pola súa labor.